Que tal? Moi boa tarde, moi benvidos a Conexión Galicia, o seu programa de debate que facemos dende Madrid para toda Galicia. Son as 6:30 en punto, se nos seguen pola G2 e un chisco xa máis tarde pola canle principal da Televisión de Galicia. Miramos hoxe, 17 de setembro, o Santoral e felicitamos as Gertrudis, as Agrícolas e os Patricios. Got a ship struck a rock, oh Lord, what a shock. Something turned right over, turning 9 times around, then the poor old dog was drowned. Last of the Irish Rover. Maravillosa esta versión de Irish Rover, esa canción taberneira por excelencia, cando se celebra 17 de marzo, non 17 de setembro, que vou correndo eu moito no calendario, e no Santoral tamén. Dicíamos, esta é a nosa homenaxe a Irlanda, a música celta, aos patricios, as nosas patricias, que teño unha na casa, e unha música interxeracional que, dende logo, poderíamos decir que igual a máis interxeracional do mundo. Voulle preguntar aos nosos convidados, Ketty Garat, xornalista de The Objective. ¿Qué tal? ¿Cómo estás? Amante da música celta? Muchísimo. ¿Sí? Sí, sí, por supuesto. De todo tipo, ¿eh? De la irlandesa, de la gallega, de muchas. Sí, sí, me encanta la música celta. Me gusta la música en general, pero el celta también. E cociñar, que xa mo dicho. Cocinar mucho. María Camardo, xornalista del debate. Moi boas tardes. Amante tamén desa música? Bueno, de toda, Sí? sí. Non é precisamente a que máis celebro nin escoito, pero sí que ten algo que move. Cando estiven vivendo en Reino Unido, dou fe de que cada vez que ouvía unha gaita era algo como que se Volver a remexía casa, ¿no? dentro, non? Porque é algo, efectivamente, que ten unha sensibilidade moi nosa. Así que, moi ben. Que ben. Iván Piñeiro, xornalista del periódico. Iván Gil, de Iván momento Gil. todavía, de que Iván sentemos o Piñeiro, día... setembro... Estamos che ben. Tal, María? Bueno, aquí solo podemos mellorarse a partir de agora. Sí, de verdade que sí. Todo ten que ir a mellor. Boa tarde. Paula Chouza, xornalista del País. Iso dixeno ben. Está estupendo, está estupendo. Bueno, veña, imos entrar xa en tema porque non me quero estender máis. Comezamos falando do tema co que rematábamos o programa anterior. Lembren, facíamos unha quiniela entre os nosos convidados da pasada semana. Estaban, pois, Rafa Cabeleira, Bieito Rubido, Javier Casqueiro e Pilar Falcón. Todos eles apuntaron a un posible resultado sobre as eleccións en Castela e León. Xa lles digo que ningún deles acertou, pero houve unha que se achegou un pouquiño máis. Eu digo, PSOE baixa, voulle poñer 3-4 que baixe, non chega ao 20 Vox, o PP gana 2. Bueno, o PSOE non baixou, sí que subiu un pouquiño, pero foi a que máis se achegou, así que, Pilar, non hai xamón, pero aí vai o noso recoñecemento. Bueno, quero lles preguntar aos nosos convidados cun titular para comezar con este tema, a valoración dos resultados das eleccións. Titular, Ketty, logo entramos en materia. Bueno, yo creo que la derecha va ganando posiciones, ensanchando su espacio, y la izquierda tiene serias complicaciones para ser, desde luego, una alternativa en las próximas convocatorias, sobre todo las generales, que son las que le interesan a Sánchez. Iván Gil. Sí, bueno, resistencia do bipartidismo, no bloque da esquerda, por absorción prácticamente do espacio que hai á esquerda do PSOE, no da dereita, bueno, un pouco por ese freno de expectativas de Vox. Vale, María Camardo. Titular. Sánchez lamina tamén os non sanchistas e agora o turno do PSOE que devora todo o que está á súa esquerda. Vale, Paula Chouza. As dereitas no 54%, co cal dá igual que o PSOE non sufrira unha derrota tan fonda, descalabro absoluto á súa esquerda. Vale, agora entramos un pouquiño máis polo miúdo. Hai vida máis aló do sanchismo, Ketty? Bueno, es difícil. Yo rebato una máxima, y es que el Partido Socialista está siendo capaz de fagocitar el espacio a su izquierda. Aquí lo que hay es una erosión
de todo el bloque. Yo creo que es un espejismo el resultado del Partido Socialista. Sube 2 escaños casualmente, y es una casualidad básicamente que se debe a los cocientes de Ont y poco más, porque es curioso que gana 2 escaños, uno básicamente es por el candidato del Terruño, Claro, por iso Soria. dicía, lonxarse do sanchismo, claro, igual. Exacto, y otro es en Segovia, pese a que el Partido Socialista en esa circunscripción pierde votos, pierde porcentaje de votos y sin embargo se lo lleva. ¿Por qué? Porque es la comunidad o la circunscripción que se ve beneficiada del aumento poblacional. Sube 14.000 votos el Partido Socialista en un contexto de más participación y de más población. Y sube poco y no fagocita a la izquierda. ¿Por qué no fagocita a la izquierda? Porque la izquierda se deja 4,38% de voto, y sin embargo el Partido Socialista solo sube un 0,74% de voto. Es decir, no capitaliza o no rentabiliza ni siquiera el 25% del voto de la izquierda. Es decir, ese 4,38% que se deja Podemos y Sumar no lo fagocita el Partido Socialista. O no lo capitaliza, no lo rentabiliza. Sube 0,74%. Y a mí hay un dato o un triple dato que me llama también mucho la atención. Burgos, Valencia y Valladolid. En esas 3 circunscripciones deja de ser primera fuerza. En algunas incluso con el mejor resultado de su historia. En Burgos, 34% de voto, pero es que el Partido Popular saca más. Yo creo que lo que no detectaron los sondeos es que el Partido Popular subiera tanto, 4 puntos. 4 puntos, o sea, no es... Veremos ese 0,74 con los 4 puntos de más de Mañueco, 4 y pico, 4,15 creo que es, o 4,20. Yo creo que eso es algo que no se esperaba. Y desde el viernes los trackings internos del Partido Popular sí venían detectando algo que nosotros publicamos, todavía nos están dando hasta en el DNI, los seguidores de Vox en las redes sociales, pero que sigan haciéndolo porque seguiremos contándolo. Desde el viernes se detecta un movimiento en caída respecto a la tendencia que venían registrando durante toda la campaña del partido Vox. Es decir, no solo tiene techo, sino que está empezando a bajar porque se ve efectivamente lastrado por los líos internos, por las purgas y por el bloqueo a los gobiernos del Partido Popular en Aragón y en Extremadura. Esto lévanos a pensar novamente os comicios en Castela e León ou bipartidismo. Sí, efectivamente. Eu, de todos modos, quero decir, un 19% en voto Vox e un procurador máis non creo que sexan uns malos resultados, que creo que os asinarían fai algúns meses seguro. Outra cousa é as expectativas. Claro. Fora deso, lóxicamente, eu creo que Castela e León, como dis, é unha comunidade bastante conservadora, leva gobernando a dereita desde o 87, creo que son, as segundas autonómicas que houbo, e o bipartidismo está moi afianzado, incluso máis en xerais que en autonómicas. En autonómicas, bueno, hai un pouco máis de reparto de escaños, pode haber forzas como Unión do Pueblo Neonés, Soria Allá, etc., algúns provincialismos, pero é un bipartidismo moi estable. Neste caso, si é certo que bueno, Vox rasca o voto de malestar, chega a un 19%, que me parecen unhas cifras tremendas para unha terceira forza. Que pasa se trasladamos isto a xerais? Pois que ese bipartidismo será moito máis profundo, quero dicir, son circunscripcións na que reparten poucos escanos, co cal eu creo que aí a ver como está Vox, pero vai ser como moito máis complicado rascar unha puntualización aos datos que daba Ketty, creo que o PSOE subiu un en Valladolid, importante, con esta traslación de xerais, non? Porque Valladolid reparte máis diputados nunhas xerais, co cal se facemos unha traslación pura e dura, bueno, eu creo que hai partido. A victoria da dereita pois, é impepinable, non? Rozan prácticamente o 55%, malia que Vox non chegou a ese 20%. Tocou xa teito, María? Bueno, non penso que sexa tampouco... O mesmo que non é extrapolable o resultado de Castela e León coa serie que viñamos recollendo dos comicios autonómicos en Extremadura e en Aragón. Aquí hai como unha especie de inflexión estrana que queda aí como unha especie de illa. Penso que o é para o PSOE nesa especie de subida ficticia ou artificiosa por un candidato que declarouse non sanchista e que, polo tanto, é curioso e paradóxico que sexa o que lle dá a aire a Sánchez para sacar peito, non? Nesta ocasión.
pero pola mesma razón penso que os resultados de Vox tampouco son netamente extrapolables. É certo que teñen unha serie de leas internas que lle están a pasar factura, é certo que lles penalizou non ter acadado pactos previos nas anteriores autonomías, pensando que quizáis ese rédito ou ese crecemento exponencial podería servilles para mellorar a súa posición negociadora. E foi ao Non revés. foi así, Claro. porque precisamente nas dúas circunscripcións anteriores o mandato era claro, non? Un goberno do Partido Popular apoiado dende dentro, dende fora, con certas medidas, con un pacto, un decálogo, consellerías en consellerías, pero como fose, efectivamente, coa dereita de Vox. E hai que ter en conta unha cuestión. Vox viña de subir nas anteriores autonómicas 13 diputados. Entón, pretender ou aspirar nesa especie de febre que traían, non, das anteriores, outros 13 ou similar, era imposible. Entón, esa subida neta xa experimentou en Castela e León Vox nas anteriores autonómicas. Por eso agora a subida parece un pouco peor ou non tan ampla, non, como esperaban acadar, pero, insisto, viñan de 1 a 13 máis e agora un máis. Estou con Iván, non creo que sexa algo denostable ou non relevante. Non é cousa menor, efectivamente, pero non é o que agardaban. E iso percíbese en que? Pois na baixada de ton, por exemplo, de Abascal nestas últimas horas. Imos escoitalo, pero imos escoitar antes a Núñez Feijóo dándolle resposta ás súas palabras. Lo que mandan las urnas es, oiga, queremos un gobierno del PP apoyado por Vox. Y este es el contexto en el que debemos de entendernos y en el que el PP está. Y yo tengo que decir al señor Feijóo que no se preocupe, que sí, que vamos a gobernar. Y vamos a gobernar en las 3 regiones. Pois que van gobernar nas 3 rexións. Parece que van por bo camiño, Paula. Bueno, parece que sí, que as eleccións por fin desbloquearon eses pactos que estaban agardando o que pasara en Castela e León. Eu estou completamente de acordo con Iván e con María. Non sabemos este o teito de Vox. É certo que a Vox poden penalizarlle precisamente ese bloqueo, esa estrategia que estaba a ter, as liortas internas que eu creo que son as que fan que Abascal saia tamén tan duro dicindo imos gobernar. No PP non teñen tan claro que realmente queiran gobernar, pero bueno, verémolo pronto porque o pacto en Extremadura está prácticamente o programático xa pechado, moi probablemente nos próximos días teremos algunha noticia. Agora ben, un 19% do voto é o mellor resultado que tivo Vox ato de agora. Eu creo que as enquisas probablemente engordaron as posibilidades da extrema dereita e, por tanto, creo que a perspectiva xeral está un pouco viciada por iso, pero o resultado é moi bo, partían dun resultado mellor que noutras comunidades autónomas e teñen o maior porcentaxe en calquera territorio do Estado. Despois, eu sí creo que o PSOE aquí conseguiu fagocitar a esquerda. Outra cousa é que mobilizara todo o voto que houbo en 2022. O escano de máis que ten o PSOE por Valladolid quítallo precisamente o único escano que tiña Unidas Podemos en 2022 e ademais queda moi por debaixo das expectativas. Eu non sei o que pronosticaron os colaboradores a semana pasada, pero dende logo se había un resultado que estaba claro, era o cero das dúas candidaturas á esquerda do PSOE que nin tiñan peso, nin recoñecemento e, por suposto, pois chegas despois dunha moi mala experiencia en Aragón con toda a liorta interna. É certo que algúns crían que todo o debate do último mes e medio con Rufián, cos partidos de Sumar no goberno podía animar alguén, pero eu penso que o non a guerra de Sánchez sí que lles fixo algo de dano e, dende logo, a división. Desde logo, os nosos convidados, efectivamente, como están moi formados, auguraron un cero absoluto para a esquerda do Partido Socialista. No, yo la verdad es que no hice quinielas en esta ocasión, con lo cual ni acerté ni me equivoqué. Tampoco creo que esto sea serio, ¿no? Esto de meternos el dedo en la boca, lanzarlo al aire, a ver si acertamos. Creo que esto es una cosa más seria y efectivamente más matemática, que es la demoscopia y que no es predicción
predicciones como las de los pitonisos, sino previsiones que luego van cambiando. Y efectivamente, es que los datos hablan por sí solos. Paula, yo ahí tengo que discrepar porque es que los datos lo dicen. No solo lo dicen los datos, sino que... Que non ten un 4 e pico % máis o... No, 4,38% puntos menos que hace que no, 2022. Sacaron 5,1, en 2022 sacaron un 5,1. Si quieres te enseño la página de los 2,2. resultados de las elecciones en Castilla y León. Sacaron 9.225 votos, un 0,74% de voto, menos 4,36 puntos. Claro, no, pero Bueno, claro que estás contando solamente a Podemos que ia con Esquerda Unida. Non, é que hai que sumar Esquerda Unida e Podemos porque era Unidas Podemos. Estoy contando, si me permites, la parte que corresponde a Podemos, que no ha conseguido capitalizar el Partido Socialista, ni Izquierda Unida, ni ninguna de las formaciones a su izquierda. Sí, pero digo... Hay un 4,36% del voto de Podemos que se ha ido a la basura electoral. Y esa basura electoral, no es que lo diga yo, lo dicen los datos. Pero aparte de que lo dicen yo, los datos y los dirigentes del Partido Socialista, ahora mismo, internamente, hay una inquietud porque efectivamente la parte de la izquierda que se va a la basura no se la lleva nadie. Y el Partido Socialista no se la está llevando. Y esto de cara a las elecciones generales y de cara a la batalla que realmente le importa al Partido Socialista es un indicativo. Cale agora a postura da esquerda do Partido Socialista, porque dende logo amosaron a súa preocupación por estes datos que son efectivamente nefastos. Iván. Bueno, terán que abrir unha reflexión lóxicamente. Non todo é matemáticos trasvases de votos, eles terán que facer unha reflexión se houbo trasvase ou houbo desmovilización. Quero decir, tú podes non medrar en escanos e absorber os votos doutro partido, pois porque tes votante teu propio das anteriores que se quedan a casa, co cal compénsalo así. Quero decir, eso hai no que ver nas enquisas postelectorais e como foron os trasvases. Lóxicamente, aquí é evidente que tanto para Sumar como para Podemos non conseguiron mobilizar apenas unha quinta parte do voto que tiñan nas últimas, que se viñan dunha situación bastante paupérrima. Co cal, eu creo que teñen que abrir un período de reflexión, un espazo sin liderazgos, un espazo sin liderazgos autonómicos nin estatais, un espazo dividido, fragmentado, é un espazo sin relato, sin discurso, un espazo no que viñan dun ciclo empuxado polo 15M, no que certo malestar o podían canalizar e capitalizar e transformalo políticamente. Ahora ese malestar está capitalizando e intentando canalizar a dereita, a ultradereita. Eu creo que necesita moito tempo. Estamos nunha política representativa, co cal, empezando polos liderazgos. Hai un liderazgo no goberno que non se vai presentar a próximas eleccións. Ten sentido eso, sí ou non? Yolanda Díaz, efectivamente, ten sentido o papel de Yolanda Díaz, sí ou non? Daralles tempo á esquerda do PSOE a prepararse para uns comicios xerais? Non sei se lle dará tempo, pero penso que é un proxecto que, como moito, pode garantizar os escanos a determinados líderes que están buscando unha colocación despois de quedar amortizadas polas súas marcas, non? É dicir, cando Rufián propón este debate antes deste varapau das autonómicas en Castela e León, faino pensando no seu escano, non no espazo que está hiperatomizado e que xa estamos vendo, eu levo contando dende que empezaron este ciclo de regionais, que a esquerda ou a esquerda alternativa do Partido Socialista estaba sendo totalmente devorada polo sanchismo como prezo a pagar polos apoios ao goberno central e o mantemento da legislatura, renunciando incluso ás súas bandeiras ideolóxicas máis contundentes ou máis propias. Falo, por exemplo, de Sumar e do trágala de Yolanda Díaz sentada como a vicepresidenta de Pedro Sánchez, conformándose, sí, protestando un pouquiño, berrando outro pouquiño e demais, pero sentada no seu mesmo sillón sen facer nada cando foi o tema de defensa e Pedro Sánchez mudou o seu argumento ou o seu argumentario presionado por Europa e pola OTAN para aportar máis a defensa cando o compromiso era o contrario e cando tradicionalmente Sumar falaba incluso de abandonar a OTAN, ou con Podemos cando se apropiaron desa causa palestina que roubaron ademais ideolóxicamente a Podemos,
que lanzou esa campaña, non? Non nos vayamos máis atrás, María, porque senón quedamos en programa. Pero todo eso que foi capitalizando Pedro Sánchez penaliza o votante e a mobilización do votante tradicional da esquerda alternativa. Entón, tratar de facer agora outro Unidas Podemos pola causa de sumar todo xunto, xuntando as migaxas de todas as formacións que estamos vendo que non teñen un resultado nin sequera un espacio electoral, porque Sánchez fixo algo moi ben detrás dese muro, que foi ese tema do Frente Popular que está acadando, pois sinceramente penso que é unha perda de tempo para eles. Paula. Eles saberán. Eu coido que igual que non son extrapolables para xerais o resultado do resto dos partidos, non o é tampouco no caso de Sumar, e particularmente porque o vimos xa, non é unha cuestión deste ciclo electoral, vímolo xa en 2023, en maio de 2023 desplomáronse, e ian xuntos en 10 das 12 comunidades autónomas nas que se presentaban, pero o proxecto non tira, por que? Porque non teñen arraigo territorial. Esquerda Unida si o ten, pero Esquerda Unida é forte en Andalucía, é forte en Asturias, é forte un pouquiño en Valencia e xa en Aragón, quizáis. Bueno, a cuestión é que teñen un problema co liderado, porque é algo que teñen que definir de aquí a non tanto. Hoxe Antonio Maillo, líder de IU, pedía que se resolva isto antes de maio. Eu non vexo posible tal cousa, porque creo que teñen aínda moito camiño por percorrer, pero efectivamente podemos ir a un espazo que se quede representado coa mesma forza que tiña Esquerda Unida no seu día. Pode ser que non sexa unha grande movilización, verémolo, porque pode haber algún revulsivo, eu non o sei, de aquí a que Sánchez decida convocar eleccións poden pasar moitas cousas, e o que sí, creo que a esquerda ten moito máis tirón con ese voto dual que vemos perfectamente en Galicia, por exemplo, onde gaña a esquerda estatal e logo non ten ningún tipo de representación no Parlamento Autonómico. Isto pode pasar en máis territorios, verémolo. Bueno, verémolo, e veremos tamén que o que pasa en Andalucía, que temos aí as eleccións a piques, igual o 31 de maio, igual o 14 de xuño, está aí, saber se vai obter outra vez o Partido Popular a maioría absoluta. Pero temos que cambiar de tema, imos falar da guerra, porque hoxe cúmplense 18 días dende a guerra no Oriente Próximo, 18 días nos que Trump, nas últimas semanas, dicía xa queda pouco, está a piques de rematar, nada máis lonxe da realidade. Que ti, Garat, hai risco dun colapso económico se a guerra se prolonga máis? Sin duda, y siempre lo ha habido. Lo hubo con Rusia en Ucrania, lo hubo en otros conflictos que nos han ido pues restringiendo precisamente y encareciendo el precio de la energía, y yo creo que lo hay ahora. Y ahora tenemos que estar muy atentos precisamente esta semana al Consejo Europeo. Vemos que Europa no tiene claramente definida su posición. De hecho, hemos visto enfrentamientos la semana pasada entre los mandatarios precisamente de las autoridades comunitarias con otros mandatarios de las autoridades comunitarias, von der Leyen frente a Teresa Rivera o Kaja Kallas o otros dirigentes en Europa, y yo creo que se está esperando precisamente a eso, a ver qué concreciones, qué paraguas, qué colchón tenemos por parte de las autoridades comunitarias para adoptar unas medidas de mayor o de menor envergadura. Parece que van a ser gordas, es lo que dicen las fuentes gubernamentales, históricas incluso, y que van para largo, porque en contra de lo que se nos hace llegar desde Estados Unidos, bueno, es verdad que Donald Trump cambia de política exterior como de camisa y de objetivo internacional como de chaqueta, pero la realidad es que esta no parece que nunca lo es en Oriente Próximo, pero esta no parece que vaya a ser un conflicto o un enfrentamiento de fácil resolución. Van 3 semanas, o venres cúmplese 21 días dende o comezo do conflito, e o venres, ata o venres, non teremos as primeiras medidas do goberno. Hoxe daban explicacións de por qué desta tardanza. Estamos respondiendo de manera anticipada a lo que lo hicimos en el caso de Ucrania. Si no recuerdo mal, nos fuimos a los 32, 33 días para poner sobre la mesa el primer paquete de respuesta. Ahora estamos yéndonos a los 20 días. Bueno, si a excusa de Ucrania... Sí, bueno, con Ucrania estábamos casi no 10% de inflación, non? Xa viña de antes, aí disparouse. Bueno, algo máis de celeridade hai, si é certo que eu creo que hai que acompasar con Europa, porque ahora mesmo hai reglas fiscais, hai pouco marxe de gasto, sobre todo tamén vimos de suprimir impostos como das enerxéticas, etc. Co cal tampouco hai moito marxe de axudas, de medidas e
de que a recadación poida, dentro destas regras fiscais, suplir todas as axudas que se queren por sobre a mesa. Co cal, a ver o que pasa o xoves no Consello Europeo. Eu estou con Ketty, creo que vai haber aí movementos. Tamén veremos o tema do tope do gas, aunque aquí en España igual afectaría un pelín menos dependentes, pero as medidas do venres, aínda así, o que está encima da mesa, vexoas demasiado quirúrxicas. Creo que se vai con demasiado pes de plomo. Aí quero decir que vimos de situacións, o mercado do alquiler está como está, a vivienda está como está, co cal calquera pequena disfunción económica de alza de prezos, chegar a fin de mes vai se facer moi complicado para moitas familias, co cal eu creo que hai marxen para ir un pouco máis alá. De feito, esa demora podería responder tamén a que Pedro Sánchez non conta cos apoios parlamentarios, o sea, a esquerda levantaba a voz, María. Bueno, levantaba a voz a esquerda, a dereita e os cidadáns, porque efectivamente, cando comenzou este conflicto, soubemos da intervención inminente de Estados Unidos que Trump levaba anunciando, ninguén creía capaz de facela. Cando chegou, Pedro Sánchez adoptou unha postura no que se refire ao relato político a marxen de calqueira control parlamentario, de calqueira chamada oposición política e de calqueira posición de Estado mínimamente exixible nunha lea destas características, non? Con respecto á economía e á posibilidade de colapso, bueno, relativamente, pero non por Trump, non por Europa, que no eixo mundial e no peso porcentual económico non ten a entidade que nos lle damos como membros da Unión Europea no contexto xeoestratéxico, máis polos sunís que rodean e viven do petróleo e da exportación petrolífera en torno a Irán, non? Sabemos que hai rexímenes que, sendo rexímenes de dubidosa carácter democrática, están moito máis abertos, teñen un mercado e unhas relacións internacionais moito máis normalizadas, non coinciden no sesgo ideolóxico dentro do islamismo e da súa práctica con Irán. Entón, que Arabia Saudita, Kuwait, Emiratos e demais, bueno, estean calados permanentemente, penso que bastante arriesgado se pensamos en termos de intereses económicos, que é do que estamos a falar. Claro, que medidas serían axeitadas? Porque polo de agora sabemos que o IVA os alimentos non, as axudas para o combustible, para a electricidade posiblemente tampouco nun xeito xeral. Sí, non acaba de especificar o goberno cales irán, aparte, falan de intervencións moi perimetradas, quirúrxicas, porque din que o tema da gasolina pois xa se amosou regresivo. Entón, agora mesmo, polo menos entre os socios, o que están a denunciar é que non hai unha coincidencia no asunto das medidas enerxéticas, isto así como sen especificar moito máis. Hoxe vimos a vicepresidenta terceira falar da aposta polas renováveis, a electrificación, dende logo Sumar quere que se inclúa neste paquete pois todo o que ten que ver coa conxelación dos arrendamentos, é dicir, que non haxa unha actualización cando remata o contrato, porque agora rematan os contratos que se asinaron a comezos de 2021, 5 anos despois, aí os precios ainda estaban a baixa polo efecto da pandemia e as subas poden ser do 40%, denunciaban. Isto sí que é unha bomba para a economía familiar. Quero dicir, se a ti de repente subenche o aluguer un 40%, non sei cantas familias o poden resistir cando os salarios, dende logo, non subiron un 40% e non está compasado coa inflación, dende logo. Entón, para sumar esta medida é fundamental, pero non sabemos se aceptarán un paquete, probablemente teñan que aceptalos en que vaya esta medida, porque o PSOE, polo menos polo de agora, se amosa bastante reticente a aprobala. Din en Sumar que isto si contaría co apoio parlamentario, igual que os desafiuzamentos non, as medidas contra os desafiuzamentos pois xa se amosou que non ten unha maioría no Congreso, isto sí que podería pasar, non sei, entendo que o Goberno estará negociando moi duro con Junts e co PNV. Claro, non dá a sensación de que cada vez que se ten que facer un paquete de medidas por axudas, por algunha crise, métese todo?
Bueno, es el espíritu del ómnibus, ¿no? Que Que siempre sobrevuela está ahí. a todos nosotros. Es verdad que espero que se haga con más seriedad de lo que se han hecho algunos de los decretos recientes del Gobierno. Es evidente que hay colectivos a los que se tiene que atender de manera quirúrgica y que son los colectivos más desfavorecidos. Hablamos del campo, hablamos de las personas que viven y necesitan como instrumento de trabajo el gasoil, la gasolina, y eso evidentemente tiene que dársele máxima prioridad. Hablamos de las personas vulnerables, hablamos de la cesta de la compra. Es que son medidas muy diferentes. Yo creo que una de las medidas que tendría que estar, y que es una petición, bueno, ya desde el principio de la legislatura de la oposición, y digo de la oposición porque no solo es exclusivo del Partido Popular, también se ha pedido por parte de Junts en algunas de estas negociaciones de los decretos ómnibus, es la deflactación del IRPF. Yo entiendo bueno, pues que la deflactación del IRPF no es una medida progresiva porque afecta a todo el mundo, pero es que es una medida justa. Es una medida que básicamente consiste en adecuar el precio o la nómina que tenemos todos los españoles al precio del dinero, al ritmo de la economía. Y evidentemente, si queremos evitar medidas más drásticas como son rebajas de impuestos, aunque solo sea en productos puntuales de primera necesidad, a mi juicio lo son, la carne y el pescado, sobre todo teniendo en cuenta los niños, los menores, etc., o las personas mayores, pues la manera de hacerlo es esta, es adecuar precisamente o devolverle a los españoles lo que es suyo, que eso es deflactar el IRPF. Y hay dinero para hacerlo, o lo había, porque hay récord histórico en recaudación en 2023, 2024, 2025 y ahora en 2026. ¿Qué pasa? Que es verdad que la guerra nos va a costar dinero y eso creo que el Gobierno está con las luces largas pensando o haciendo números por si acaso la guerra perdura en el tiempo, se encasquilla o se dilata y por lo tanto eso pues da el traste con todo ese récord de recaudación de los últimos 4 años. Onde sí que van ter que recadar e moito para tomar novas medidas tamén é en Cuba. Estamos ante un apagamento histórico nestas últimas horas, despois de semanas moi duras, moi crúas que está vivindo a poboación, tamén un terremoto. Bueno, non faltaba máis que Donald Trump dicindo esta mesma madrugada sería un honor tomar Cuba. Cal será o desenlace, se é que podemos vaticinar algo, porque isto sí que non... Demasiados frentes abertos, non, para Estados Unidos, non? Se repiten a operación de Venezuela, pois, bueno, benvidos sexa para a población cubana, porque eu creo que tú das un pouco a tecla. Aquí quen acaba pagando este intervencionismo é a poboación. É moi fácil estar a posición en Miami, unha posición moi belicosa, mentras tes auga quente, luz na casa, pan, non, e comida para cociñar. Bueno, eu creo que se hai unha intervención non vai ser como en Venezuela, vai haber resistencia e vai ser horroroso para a poboación. María. Bueno, eu penso que o réxime cubán, a diferencia do venezolano, asumiu a derrota do comunismo e fixo de maneira explícita e con medidas que, ademais, lembran moito a esa caída despois da Guerra Fría das Unión de Repúblicas Socialistas Soviéticas coa perestroika, non? E máis ou menos o que estamos a replicar anos despois. Justo. Efectivamente, as medidas que anunciaron falan de participación en empresas de cubanos exiliados que non teñan domicilio na illa, de inversión estranxeira, é dicir, en definitiva, de polo poder e de permitir que iso empece a avanzar máis aló da excusa histórica que utilizaba e empregaba a dictadura co tema dos embargos, unha vez que xa está amosado que eles mesmos non son capaces de subsistir e que o único que fixeron foi empobrecer a sociedade con ese socialismo extremo que é o comunismo, pois deixar paso o que toca, non? Aí creo que Estados Unidos o papel que terá será moi diferente a unha entrada en helicóptero pola noite a recoller a ninguén do réximen, porque o réximen xa está asumindo que a morte é unha evidencia e que teñen que facer lugar para que sexan os cubanos os que tomen o seu futuro, non? Pero entón, como é posible ese cambio en Cuba? Bueno, hoxe o New York Times creo que precisamente publicaba que unha das cousas que están en riba da mesa non é só o tema da reforma económica que permitiría pois os residentes no estranxeiro investir no sector privado e incluso ter negocios, senón a caída, a dimisión do propio Díaz-Canel para acabar xa con todo o castrismo. Pero é certo que non todo vale. Hoxe Trump dicía, podo facer o que queira con Cuba.
son declaracións moi duras para unha persoa que está poñendo en perigo a paz mundial, a estabilidade de varias rexións, basicamente, bueno, a orde mundial tal e como o coñecemos agora mesmo. Entón, eu creo que non todo vale, o quen está a pagar neste momento o bloqueo que sufre a illa son os propios cubanos, hai escasez de alimento, levan protestando creo que unha semana tamén coas perolas, non? Sí. Na rúa. Primeira vez na historia. Efectivamente. Bueno, isto é moi sintomático, e non é menor, e non é menor. Entón, bueno, eu coido que ten que haber unha saída máis pronto que tarde, porque hai unha escasez de combustible, de enerxía, un apagón, etc., e non se pode seguir así. Chegou dicir Trump, a colación do que estabas contando, que era unha zona libre de furacáns. Cuba que vive un furacán cada 2 anos, para presentalo de feito como unha zona idílica, ¿no?, para inversión. Yo estoy muy de acuerdo con lo que estaba diciendo Paula, porque a mí personalmente, claro, desde el punto de vista de las fortalezas de la vieja Europa, desde el punto de vista democrático, desde el punto de vista de los derechos humanos, a mí me parece verdaderamente histriónico que todos los conflictos internacionales en estos momentos dependan de Donald Trump. Sí. Creo, decía antes que cambiaba de foco internacional, me parece un poco serio. Es que me parece esto de pasar con tanta rapidez de Groenlandia a Venezuela, de Venezuela a Irán, de Irán ahora a Cuba, primero porque me parece una injerencia. O sea, podemos felicitarnos de que haya caído el régimen iraní, yo lo hago, podemos felicitarnos de la caída de un dictador en Venezuela, pero no podemos felicitarnos de que de repente una persona considere que puede hacer lo que le da la gana en Cuba, en Groenlandia, en Irán o mañana en España, es que quién sabe. Absolutamente. Y sobre todo cuando lo que estamos viendo en este cambio de orden mundial, que también estoy de acuerdo porque es una evidencia y es un hecho incontestable, es que lo que pretende Donald Trump no es ni más ni menos que evidenciar y agrandar la debilidad y la inacción de Europa en los grandes conflictos internacionales, porque nuestro hándicap siempre han sido la defensa de los derechos humanos y la defensa de las soberanías territoriales de cada uno de los países. Y eso, bueno, pues también es un hándicap, pero también es una fortaleza al mismo tiempo. Que se vulnere precisamente la soberanía de un país, aunque sea en aras de la democracia, es que en aras de la libertad se han hecho muchas barbaridades a lo largo de la historia de la humanidad, y por lo tanto a mí me genera mucha inquietud, sobre todo porque en el fondo lo que parece que quiere hacer Trump ya no es acabar con Europa, sino acabar con la OTAN y acabar con esos foros en los que bueno, se ha regido y se ha movido la legalidad y se ha tejido la legalidad internacional. Y eso a mí me genera, independientemente de si caen dictadores o no caen dictadores, me genera una gran desazón, porque es pan hoy y hambre para mañana. Hoy tenemos la caída de un dictador y mañana ¿qué tenemos? Bueno, pues un contexto en el que una potencia mundial puede hacer lo que le dé la gana en cualquier territorio porque está viviendo una involución democrática. Pues eso significaría que España puede perder mañana, o Italia, o Francia, o Alemania, puede sufrir una injerencia por parte de esa potencia extranjera. De feito que estamos nun momento moi perigoso a nivel mundial, pero imos volver por iso a casa, falamos dun tema tribunal, pero tamén político, porque Carlos Mazón hoxe respira un pouquiño máis aliviado despois de que o Tribunal Superior de Xustiza de Valencia, por unanimidade, decidira que non ten que ser investigado, imputado. Que che parece? Primeiras valoracións. Bueno, eu creo que o auto está bastante ben argumentado, non? Bueno, non tiña mando único, que sería unha situación moi característica na que tería que ter declarado a emerxencia por catástrofe, etc. Temos que ver que un presidente, xa sexa un presidente do goberno, presidente autonómico, etc., bueno, ten unha maquinaria administrativa por detrás moi potente que debe funcionar nestas situacións, non? Bueno, eu creo que está bastante ben argumentado. Ahora a ver como se volve a instrucción, non? A Suiza, a ver por onde a conduce. Pero bueno, tamén aviso a navegantes, non? Algún outro suiz por aí que bueno, ou algún partido político incluso, non? Que fala de ver o presidente de goberno entre rexas, digo, bueno, pues que tamén se tome nota desto. Pois por aí quería ir, porque precisamente os magistrados non ven fundamento nin sólido nin obxectivo para abrir unha causa penal contra Mazón, pero este podería ser un argumento tamén aplicable a xestións doutras traxedias, se falo, por exemplo, de Adamuz, María. Bueno, é que en dereito non son matemáticas.
Isto non é 2 más 2 son 4. A realidade é que en cada unha das xestións haberá que analizar o que aconteceu, cales foron as causas, cales eran as responsabilidades previas de cada un dos actores que podan estar investigados nesas causas, as responsabilidades, as obrigas incluso vigilando, aínda que non con unha responsabilidade directa. Aquí o que estamos a falar é da Dana, non senta un precedente xurisprudencial, senta unha decisión do Tribunal Superior de Xustiza de Valencia para unha imputación concreta que a esquerda política trataba de que saíse adiante con unha intención que non é facer xustiza, polo que din agora os xuíces, senón que tiña outras pretensións, non? E iso, bueno, pois ten un percorrido, ten os titulares que ten os anuncios que ten, coma cando se presentan efectivamente algunhas querelas contra membros do goberno por outras xestión así en xenérico. Cabe lembrar pois que os xuíces que conforman este Tribunal Valencián, que é o máximo dentro das instancias na Comunidade Autónoma, acordaron por unanimidade esa decisión e confirmaron que el non tiña responsabilidades específicas nesta xestión concreta e ademais que nin sequera participou non IS Alert, que era, digamos, o mecanismo que tiña que activarse para previr a xente, non? Entón, home, querer imputar a alguén que non tiña responsabilidades pareceme tan irresponsable como que non queden imputados aqueles que sí puideron telas pola mesma razón, non? Como, por exemplo, Óscar Puente no caso de Adamuz, reitero. Sí, pero bueno, haberá que esperar, agardar a investigación. No caso de Mazón é certo que a legislación autonómica non asigna un deber específico ao presidente no caso da xestión de emerxencias nin de protección civil, co cal eu creo que a noticia de hoxe non sorprende a ninguén e hai que establecer moi ben, e tamén, por iso, no caso de Óscar Puente, o que é a responsabilidade política e a responsabilidade penal. Neste caso, eu creo que tanto Mazón como Puente teñen toda a responsabilidade política, pero no caso da responsabilidade penal eu non teño para nada claro que no caso do ministro de Transporte haxa algunha consecuencia tampouco. O informe da comisión, o informe da comisión de investigación de feito conclúe que a vía de Adamuz rompeuse 22 horas antes do accidente. Isto o que leva a pensar é que se podía ter evitado. A mí eso es lo que me hace pensar que son cosas diferentes. Yo ahí estoy de acuerdo con María. Me parece que... Aquí sí. La justicia... Yo no sé si aquí sí, porque yo en estos temas jurídicos y penales soy muy cautelosa porque no es mi terreno y creo que ahí donde tienen que operar son los jueces y operar con la máxima prudencia. Creo que a veces se aplican, bueno, pues, criterios en los que podemos decir... finalmente que a los jueces se les cae la venda de los ojos, ¿no? Que es la imagen de la justicia. Y hablo a lo mejor por el juez Peinado o hablo precisamente por esta jueza de Catarroja que básicamente, oye, le pedía, no sé en qué iba a cambiar la instrucción penal sobre Mazón, saber si había comido nécoras o había comido un filete de lomo, que es el motivo por el cual pide precisamente la factura del Ventorro. Yo creo, o se ha percibido, una cierta falta de neutralidad en ocasiones en esa instrucción. Insisto, como hemos visto en otras ocasiones, por ejemplo, en el tercer grado al que sometió el juez Peinado a Félix Bolaños en la causa contra Begoña Gómez. Y a mí estas cosas no me gustan. Creo que efectivamente lo que marca la diferencia, primero, este señor no era el responsable de los órganos de emergencias, igual que no tenía que estar en el CECOPI. Desde luego no tenía que estar en el Ventorro, pero no tenía que estar en el CECOPI. Y para mí, políticamente, y yo también asumo ese criterio, políticamente se tenía que haber ido a su casa Mazón el primer día, no un año después, el primer día, porque me pareció absolutamente incompetente, que a lo mejor no negligente, por eso digo que cuidado con los términos jurídicos. ¿Es incompetente o negligente el señor Óscar Puente? Yo en la negligencia no me voy a meter, pero sí creo que jurídicamente lo que va a tener recorrido es conocer, primero, que se llevaron piezas de la vía sin autorización y de madrugada, y segundo, que 22 horas antes de que se produzca el accidente, sabemos que se produce la rotura. Pero es que la rotura, según están diciendo ya los peritos, según están diciendo ya, bueno, los ingenieros que conocen precisamente cómo funciona, cuando se produce una fisura en la vía y cuánto tiempo puede pasar hasta que esa fisura se convierta en rotura,
tenían que haberlo detectado los trenes auscultadores, que supuestamente pasan todas las mañanas y que al parecer no pasaron, y se tenía que haber detectado durante un periodo, o desde que se produce la fisura hasta que se produce la rotura, pueden pasar hasta 6 meses. La pregunta que yo me hago es, ¿durante cuánto tiempo no pasaron los trenes auscultadores, o qué es lo que ha fallado en el mantenimiento o en lo que sea para que no se haya detectado una fisura hasta el momento en el que salta un cacho de vía por los aires y eso provoca las muescas en los trenes que van pasando a lo largo de esas 22 horas y posteriormente el descarrilamiento de un tren más pesado como es el Lirio, más pesado que los otros que pasaron y que no descarrilaron. Esto es lo que jurídicamente se va a tener que estudiar y que en ese informe que publicamos en exclusiva en The Objective y que posteriormente han publicado otros medios de comunicación, porque es que es así, en el borrador de la CIAF se detecte esto, es de máxima relevancia porque efectivamente se puede dar la sensación, ya veremos lo que dice la justicia, de que si hubiera habido un servicio de mantenimiento más profuso o más trenes auscultadores, se podía haber evitado un accidente en el que han fallecido 46 personas. Y esto a mí me parece de extrema gravedad. É gravísimo. Algún apuntamento queredes dar sobre Adamuz ou cambiamos? Bueno, eu querería facer dúas puntualizacións. A primeira é que o tema da auscultación con trens grandes, o sea, con trens automáticos, non é quizáis a clave que estamos a perseñar neste accidente. Aquí estamos a falar, eu levo moito tempo detrás do tema, hai un secretismo absoluto. De feito, contei como se declarou o segredo para esa proba en concreto, o tema do ultrasonidos in situ, para todas as soldaduras, non para o percorrido da vía coa auscultación, porque aí a 30 km por hora, segundo me explicaban os técnicos, se hai unha serie de microroturas internas, non se perciben, salvo con esa radiografía, digamos, por ultrasonidos que curiosamente non aparece por ningún lado. Dignos que a acta é conforme, dignos que existe esa acta, que non hai observacións, pero é moi estrano incluso cando non existan. E por afondar no que estaba antes dicindo Paula, efectivamente hai que distinguir responsabilidades políticas e responsabilidades xudiciais. Mazón dimitiu e non ten responsabilidade penal. Puente pode non ter responsabilidade penal, pero tiña que ter dimitido, porque o máximo responsable da administración competente, sexa cal sexa a orixe, a responsabilidade directa, os erros e demais, é a mesma. Entón, por analoxía, se pedimos a dimisión de un, temos que pedir a dimisión de outro. E os dous estarían moi ben dimitidos, dende logo. E o que si dimitiu foi o Exau, porque efectivamente non o votaron, sino que conseguiu dimitir antes de que o goberno se fixera cargo diso. E hoxe estaba citado ante o xuiz acusado de abusos sexuais. Non piden unha orde de alonxamento porque a denunciante non é subordinada, nin traballan xuntos, tampouco se solicita unha prisión preventiva. Un titular sobre este asunto. Eu creo que os xulgados están pola estrategia de defensa, non? De que decía que cairá nunha trampa. Estamos plagados de conspiracións por todas partes, non? O sea, todo o mundo utiliza esta estrategia de defensa. A min, eu poría un pouco tamén o foco no que pedía tamén a víctima, que me parece moi grave, a filtración da súa identidade. Absolutamente. Unha víctima ahora doblemente revictimizada, non? Isto bota atrás a moita xente a hora de denunciar, acabámoslo de ver, de unha denuncia contra o señor Errejón, que non se acabou de confirmar no xulgado precisamente por medo a que se soupese da súa identidade. Bueno, estamos ao principio do proceso, pero eu creo que estas cousas habería que investigarlas para que non volvan a ocurrir. Ketty. Yo creo que esto efectivamente hay que tener cuidado por los precedentes que hay, como en el caso del señor Errejón, pero hay otros precedentes como el caso de Julio Iglesias, en los que no sabemos qué ha pasado, si ha pasado, cómo ha pasado. Yo creo que con temas de violencia sobre la mujer o de casos de violaciones, de agresiones sobre la mujer, siempre presuntos, hay que ser cautelosos porque efectivamente se puede dar el caso de que de que no sean las cosas como se han contado en un primer momento. Yo no sé si es así o no es así y para eso está
la justicia. A mí lo que me parece escandaloso en este caso, y partiendo evidentemente del respeto a la víctima, de esperar precisamente a ver cuál es la opinión del juez, que yo no tengo ningún interés de conocer el audio concreto, porque eso me parece que forma parte de su espacio de intimidad y la víctima no tiene todo el derecho a que permanezca, desde luego que no se conozca públicamente. Pero lo que me parece escandaloso es que hayamos visto cómo cesa porque dimite, no porque se le cesa. Es decir, dimite el director adjunto operativo de la Policía Nacional y no tenemos ni idea de qué es lo que opina el director general de la Policía Nacional, el señor Paco Pardo, el señor Francisco Pardo. Todavía no hemos escuchado una respuesta, una explicación a por qué, por ejemplo, hacen dimitir a su número 2, al número 2 del DAO, y le recolocan en otro puesto, básicamente promocionando, claro, que estaba y en una recolocado. aparente operación casi de control de daños. Yo no sé quién tiene razón. Lo que sí sé es que lo que está, o como está actuando la cúpula de la policía, es con un ánimo de tapar y con un ánimo no de perjudicar precisamente al DAO, a quien le dejan dimitir y no se le cesan y por lo tanto mantiene sus condecoraciones y mantiene su estatus, por decirlo de alguna manera, y de recolocar favorablemente a sus personas de confianza. Y a mí esto me parece gravísimo si las cosas son como nos las han contado. Puede que no sean así. De feito, a identidade desta presunta víctima filtrase por parte da policía. Sí, houbo moitísimas filtracións neste caso que eu creo que poñen en perigo e atentan contra os dereitos da propia víctima. A min sí que me sorprendeu hoxe que non se decretara ese impedimento de que haxa unha comunicación directa entre o suposto agresor e a víctima. Porque que non sexa subordinada non quere dicir efectivamente, nada, non? No caso de que a denuncia sexa certa, eu podo imaginar o medo dunha víctima cando están intentando contactar con ela. E logo, algunhas das declaracións que se filtraron, das declaracións do investigado, neste caso, dicindo ante o xuiz que é unha celosa, é unha histérica, é unha tola, non creo que falen moi ben do presunto agresor. Vale, María? Tampouco fala moi ben o que di ela do presunto agresor, efectivamente. Eu penso o mesmo. Pedías titular presunción de inocencia. Estamos nun Estado de Dereito. E nós nos medios de comunicación non somos xuíces, non temos a vara de medir, non temos todo o contexto, non temos a visión periscópica, precisamente porque nesta causa, ademais, o xuiz foi moi cuidadoso, primeiro, con que non se tiveran imágenes da presunta víctima, segundo, con que non entrara polo canle polo que entrou o presunto agresor, é dicir, a cara descuberta, co seu abogado, pola porta principal. Facilitóuselle precisamente unha seguridade paralela, unha porta paralela para evitar esa revictimización dende o punto de vista xudicial. Pero, ollo, a presunción de inocencia desvirtúase con probas nun xulgado, con unha sentencia firme, porque tamén vimos casos como o de Dani Alves, no que despois dun calvario xudicial e dun calvario mediático, resulta que a última instancia decretou que non había probas abondo. Entón, efectivamente, penso que neste caso hai moito interese mediático, que ten unha lectura política moi rentable a dimisión do DAO, que efectivamente invitóuselle a dimitir, non foi unha dimisión espontánea e autorresponsable. A xubilación. Sí, pero tamén se favoreceu que continuara no seu cargo a través dun decreto de axudas ás víctimas da dana, que foi como lle prorrogaron o que estivese nese mando. Entón xa viñamos co tema moi torcido por parte do goberno, con independencia da agresión ou non agresión. E con respecto á medida rexeitada, a Fiscalía opúxose á petición da medida, o magistrado coincidiu co Ministerio Fiscal e a explicación é moi clara. Non só é que xa non teñan contacto profesional e non sexa subordinada porque el deixou o seu cargo e, polo tanto, xa non está no exercizo activo, e tamén que dende xullo do ano pasado non hai constancia, rexistro acreditado, nin persoal, nin físico, nin por mail, nin por teléfono, nin por ningún medio de comunicación directo ou indirecto de que el se puxera en contacto con ela. Entón, claro, falar dun risco de coacción ou de poder alterar ou presionar a víctima durante este tempo, unha vez tomada a declaración das dúas partes, é o que leva ao xuiz a argumentar lexítima e legalmente
esa decisión. Vale, quería que falásemos dun penúltimo tema de Coldo García, porque esta mesma mañá, pero non o imos tratar, deixo o titular, esta mesma mañá a súa defensa pediu a nulidade, o paso previo para que o seu caso pase para o Tribunal Constitucional, así que deste tema falaremos a vindeira semana, pero tamén nas últimas horas hai certa polémica cunhas palabras do rei Filipe sobre unhas posibles desculpas a México polos supostos abusos durante a conquista. Escoiten. Hay un afán de protección que luego pues la realidad hace que no se cumpla como se pretende y hay mucho abuso. A conversa é longa, fala dos comezos, dos reis católicos, pero están xerando efectivamente polémica. Que ti? A mí no me ha gustado. Vale. No, lo digo claramente y lo dice una admiradora absoluta de nuestro jefe del Estado, que creo que siempre está a la altura de las circunstancias, pero no me ha gustado porque creo que alimenta. Es verdad que no tiene nada que ver el extracto concreto en el que se refiere a esos abusos con la totalidad. Siempre pasa esto y es a lo que siempre se agarran para intentar rebajar el impacto de las palabras de quien sea y en el entorno que sea, pero las palabras las dice. Y yo creo que efectivamente no se puede juzgar con los ojos del siglo XXI lo que se hizo hace siglos y efectivamente no se puede comparar la impecable labor que hizo precisamente España de integración con una comunidad local, de promoción, de defensa, para empezar, del alma de los indígenas, claro, que eso consta en los tratados de la época, a diferencia de lo que hicieron otros países, otras potencias en aquel momento imperiales, como podía ser Reino Unido, como podía ser Holanda o como podía ser Dinamarca, que no crearon, como hicimos nosotros a lo largo de toda Sudamérica, universidades, colegios, escuelas, y que no se mezclaron con la población local como sí hicimos los españoles. Me parece que contribuye, aunque no lo haya querido el rey, porque estoy convencida de que no ha sido así, a esto de la leyenda negra, que no en vano promovieron precisamente los que sí tuvieron esos abusos superlativos que son precisamente Reino Unido, Dinamarca e Holanda. Non era o que pretendía o rei Filipe VI, é evidente. De feito, está moi lonxe de pedir perdón, non? Eu creo que unha mera descripción que coincide casi o 90% dos historiadores desa época. Pedir perdón é o que fixo recentemente o xefe de Estado de Alemania cando veu recentemente o Congreso, foi tamén por Euskadi e pedir perdón polos bombardeos en Guernica. Diplomacia. Somos España, antes falábamos do multilateralismo e da situación internacional, pois en Europa somos o único país casi que mira o Atlántico, que mira a Latinoamérica, as relacións diplomáticas con Obrador, o antecesor da actual presidenta mexicana, eran reguleras, eu creo que hai que retomalas xa é tempo, é un xesto e non se pediu perdón, quero decir, a mí tampouco me parece que foi tan alá como se está criticando por parte de certos partidos políticos. Restalle importancia a Iván, María? Bueno, para min son unhas declaracións moi desafortunadas, non? Penso que hai determinados discursos que non se poden improvisar e, sobre todo, tendo en conta esa lea que están agora a lanzar, non? Contra a conquista, o período de conquistas español en moitos sectores da esquerda dentro e fora das nosas fronteiras. A min pareceme que é injusto se pomos a perspectiva de hoxe fronte á perspectiva e o contexto daquela época, que non ten nada que ver co que estamos a vivir agora, sobre todo, pareceme que cede o relato. Calqueira desliz que faga o rei Filipe VI, que normalmente está nunha posición moi neutra e moi obxectiva, vai ser aproveitado por aqueles aos que non lle gusta o rei Filipe VI. Entón, se foi desafortunada como creo que foi, pois mal, pero se foi intencionada como unha especie de, pseudo disculpa, non disculpa, matizada ou non, para contentar a aqueles que nunca van a estar contentos coa monarquía porque non son monárquicos, pareceme un erro grave. Vale.
Paula? Eu teño unha visión distinta, eu creo que é un xesto que vai nunha boa dirección e que é insuficiente porque obviamente non pide perdón, foi recibido ben por Claudia Sheinbaum. Eu creo que despois de 7 anos de conflitos diplomáticos entre os países, países que deben entenderse polos lazos económicos, históricos, Bueno, a culturais. presidenta de México deixa que corrixa. Dixo que non era unha petición de perdón, claro, non foi, é que non foi unha petición de que no fue todo lo que habríamos querido, que no es suficiente. Como les O sea, mandaron unha carta claro. Bueno, claro. instando a pedir Pedindo. perdón. O sea, que pero no lo ha valorado sucedeu, positivamente. Bueno, non, lóxicamente, pero sí dixo que ia na boa dirección. Home, claro, Bueno, porque o que la pretende. Bueno, o que a mí non me pareceu razoável no seu día a posición de López Obrador, que ademais coido que respondía ao seu propio interese de tapar que Trump lle estivera mandando os inmigrantes de volta ao seu país. Iso para empezar. Dito cal, tampouco pasa nada porque España empece a recoñecer un pouco mellor a súa historia. E quizáis son unha persoa que está contaminada polo seu pasado mexicano porque vivín ali 5 anos e teño parte da miña familia aí. Pero, sinceramente, nun momento no que non sobran tampouco os gobernos progresistas no mundo, non fai mal este goberno, este Estado, en tratar de restablecer as relacións con México. Iso sí. Estamos a 30 segundos, Paula. O tema aparece a poucas semanas, meses do inicio do Mundial, se xoga un partido en México. Temenos que despedir. Eu tamén vivín ali e ningún dos colegas mexicanos me pedía que lles pediramos disculpas, ni moito menos. Yo tengo antecedentes cubanos y creo que la historia se debe recordar, pero no reescribir. Bueno, quedamos en tempo. Xa non me despido un por un porque estamos fora de tempo. Xa saben, isto é Conexión Galicia, son María Cheda e vémonos todos os martes.